O día que estou falando eu, cando chega a boda, como lle damos os regalos noivos? Ingresamos nunha fría conta, damos o sobre, que ás veces quedamos como Paco Martínez Soria. Non se preocupen, a Solaina traelles a solución. Un dos sectores onde cada día se nos presenta unha novidade máis abraiante que a anterior é o das bodas. A última da que soubemos chéganos dende esta florería da Coruña. Se son dos que pensan que regalarlle aos noivos un sobre con cartos é cando menos pouco elegante, aquí teñen unha alternativa. Centros de flores feitos cos billetes que lles pensaban regalar. A idea ocorreuselles ante os miramentos de moitos convidados á hora de entregar un feixe de cartos. Un regalo habitual en case todas as bodas, pero que por unha cousa ou por outra non convence a case ninguén por frío e pouco persoal. María botou man da creatividade e, como se dun exercicio de origami se tratase, vai transformando os billetes en delicadas flores. A idea tivo tanto éxito que xa pensan en poñer en marcha unha páxina web para atender os pedidos. Cartos transformados nun regalo orixinal e flores que cheiran de luxo. María Merelas, moi boas tardes. A verdade é que non pode haber un regalo máis orixinal que uns ramos feitos con billetes. Pois a que sí. Pois a verdade é que sí. Como che dá a ti? Como che deu a cabeza para facer estes ramos? Porque ti eres florista, ti dedicaste a floristería. Como che dá por facer este tipo de ramos? Pois unha vez chegou unha clienta para ver o que lle facía con 3 flores que xa traía ela feitas con billetes. Entonces non sabía, tiña as flores feitas, pero non sabía como colocalas e como presentalas. Entonces se me ocurriu facerlle un ramiño e me pareceu unha idea super original. Entonces a partir de aí empecé eu a facer as miñas ideas tamén. Como vai a cousa? A persoa que quere facer este regalo levache a ti os billetes? Claro, sí. E ti encárgaste. O ramo máis caro que tes feito, digo máis caro, de con máis cartos dentro. 450 euros. Ah, moi ben. 450. Sí. Billetes pequenos para que luzca máis ou billetes amarelos, algún verde? Cale, porque isto imagino que despois tamén ti pode xogar, facer un ramo moi grande con billetes máis pequeniños ou máis pequeno cun de 500 que tamén quedan como marajás. Bueno, un de 500 solo non vai a chegar moito, pero... Bueno, o de 500 queda pobre. O sea, pobre como ramo, digo, Pero queda unha flor máis bonita, Queda como ramo pobretón. Pobreciño de todo, porque cada flor desas leva 3 billetes, entón fai falta... Cada flor son 3 billetes. Claro. Claro, e isto, imagino que os teus coñecementos de florería, pois neste caso valen moito, pero un pouquiño de papiroflexia tamén hai que ter, non? Sí, un pouquiño de... que teñas un pouco de maña para facer as cousas e nada máis. Basaxiste no que te trouxeron como modelo para empezar a facelas ou ti xa tiñas así como unha idea? Non tiña. Nada. Arrancache de cero. E notas que a xente vai a pedilo? Sí. E fai como gracia. Viuche algún noivo a darche as gracias ou a dicirche, oes, mira, que boa idea. Pois non, os noivos deben de andar moi ocupados gastando os billetes das flores, pero... Ou aforrando, María, que pode ser tamén. Vemos o ramo, pero de momento os noivos non, pero bueno, a xente sí quedou contenta. Solo teñen un problema, non? Eu vexo un pero. A ver. Que non se poden regar. Bueno, depende. Se o regas tamén e salen máis... Eso é unha virtud. Sí, tamén é un milagro. A ver, o millor isto como sementa, a ver se medra. Vemos un ramo, pero tamén hai unha composición nun cadro. Isto depende do gusto do receptor, digamos, non? Para quen sexa o agasallo. Claro, porque, mira, moitas veces, bueno, a diferencia dos homes e as mulleres que estabades falando fai un pouco, regalar flores a un home, pois hai moitos homes que se pondrían contentísimos, pero outros non lles diría nada, non? Entonces, bueno, pois si son amigos do noivos que queren facer o regalo, pois penso que queda mellor facerlle un cuadro, pois, bueno, como está ese aí, ou non sei, calquera outra cousa que sea máis referente, ou un libro, ou... Eu tiña unha dúbida, porque a min, claro, isto cando ti levas os cartos nun sobre ou ingresas, porque o obxectivo é que non se saiba moi ben os cartos que lle regalas ao noivo, non? Porque dá un pouco de cosa que todo o mundo se mira así. Pero a verdade é que aquí tampouco se sabe cantos cartos hai. Non queda nada evidente. Non. Tú mira. Eu pensei que eran 2 billetes, porque eu vin a miúdo e pensei que eran 2. Pois eu calculaba de 300 euros, e non son, Non. O sea que, ao final, a xente pode xogar aí. Coa incógnita de saber cantos cartos dá. Sabemos canto foi o ramo máis caro que fixeches, o regalo máis caro que fixeron aos noivos, dos que pasaron pola tua florería, pero canto custa, por canto fas ti estes ramos?
Claro, depende. Eso vai en función dos billetes que teñas que doblar e as flores que teñas que facer ou depende do que vayas a utilizar. É máis complicado, por exemplo, facer unha flor que facer un cuadro así. E a media? En que anda a media? Sabemos o máis grande, pero a media, porque esta é a gran incógnita. Canto se regala nunha boda? Ti, por a túa experiencia profesional, onde está a media, máis ou menos? Agora vou con vos. Discreción. Pois a media... A media sen entrar en nomes, nin apelidos. Non, eso non se pode facer nunca, por Deus. non, que despois me colgan a min. A media, pois, entre 300 euros, 400... Por parella ou por persoa? Eu xa non pregunto. Non preguntas, iso que che levan a ti. A mí me levan o traballo e xa Que está. pensades? Cal pensades que é a cantidade que hai que dar nunha boda? Vexo moi ben por parella 300 euros, 150, pero parecen poucos, pero son 50.000 pesetas entre dous. Ben, Pero depende quen sea o... Eu penso que é onde está É o detalle. o estándar. É o que di Carmen, depende... Depende se é un familiar ou que sea, sempre... Unha fillá, unha Pero fillada... a misión ás veces é cubrir o prato. Non, que é unha cousa que se di un pouco. Un pouquiño máis de cubrirlo, claro. Porque se non queda máis fresco. E aí hai un engaño tamén, que moitas veces as bodas xa se sabe quen as paga. Sí. No, entón, bueno, ao final aí quen papa, pois son os que, oye, moi ben que teñen que empezar unha nova vida, que empezar unha nova vida. Pero é certo que descoloca un pouco o momento regalo, non? Porque sempre empeza, entón parece que empeza a todo o mundo a preguntarse, e ti canto lle vas a dar? E ti canto lle das? E canto lle dá outro? E canto lle dá? Entón, máis ou menos sempre o grupo de amigos sempre... Ti crees que hai comidilla de ti canto lle das? Eu digo, entre os meus amigos somos comidilla, facemos comidilla. Hai E si ventaxa pactamos nas un pouco. listas de bodas, eu vexo tamén moi cómodo. Lista de bodas, un gran E non é tan almacén, frío. e non é tan frío, metes Sí, ali o como os carto cartos, que compre, que fagan o que queiran e punto, xa está. O de ingresar unha cuenta. Ingresar unha cuenta ou facer unha lista de bodas. Se de compras hai o lista de bodas, sale a integración de cousas. E isto de ingresar nunha cuenta que se fodera moito, poñer na invitación, poñer un número de conta. A mí como que me mata un pouco a invitación. Tan bonitas veces que levan as fotiños dos dous, e de repente raca, número de cuenta, la sucursal, Eu prefiro regalarlle un ramo de flores. Home, claro. Sí? Pero sí. Non vos daría reparo que se viran os cartos que regalar. Non, ningún problema. Eu, onde non sei se regalaron moitos cartos ou non, foi esta pasada fin de semana.